O Deportivo por primeira vez nos últimos 5 anos xogou sen estranxeiros e conseguiu empoleirarse no alto da táboa clasificatoria. A forza interior deste equipo para crecerse ante as adversidades lle conceden a condición un ano máis de aspirante ao título de Liga. Esta vez, o rival, o Racing de Santander, deixou claro que o traballo deportivista vai ser longo. O colexiado internacional Díaz Vega, encargado de dirixir este encontro, tivo unha boa actuación. Desde o comezo o cadro coruñés tiña a un solitario Julio Salinas en punta que buscaba a meta de Ceballos, como neste cabezazo a centro de Fran, con intento de direccionalo, pero frouxo por parte do dianteiro herculino. Asiña quedou claro que o Deportivo podía levar perigo co nome e dorsal de Julio Salinas. Este facía o seu debut na Liga cos deportivistas, pero Salinas ten as súas peculiares habilidades, como logo fundamentarían con argumentos. Os santanderinos tamén deixaban ver que eles apostaban por unha victoria e non renunciaban ao xogo ofensivo, como nesta combinación entre Radchenko e Popov, que con lanzamento deste último ofreceu a Paco Liaño a posibilidade de exhibir o seu bo momento. Na loita entre os dous mellores gardametas da temporada pasada, Ceballos aclarou o porqué de estar considerado entre os candidatos a cambiar de equipo para futuras temporadas. De novo, desbaratando unha ocasión clara de Salinas. Era precisamente Salinas o seu constante pesadelo e, a pesar dos erros cometidos, o ex blaugrana non se desfalecería. Nesta fase do partido, o cadro coruñés estaba levando o ritmo do encontro. Despois de que o Deportivo dominase en ocasións e xogo, o conxunto local de Vicente Miera, na súa primeira contra, atopou a entrada de Radchenko, que no segundo pau e como un tiraliñas buscou a Popov e David Bellabona para culminar a pasividade defensiva. O centro de Radchenko, temos na repetición como atopa a Popov, o salto que non chega en principio Quique Setién, pero despois David Bellabona consegue o único tanto do cadro local. O balón longo para Xosé Ramón, pero José Ceballos estaba de novo atento e inspirado para curtar o avance do mediocampista coruñés. O Deportivo non estaba disposto a conformarse co resultado e proba delo esta inhabitual labor do defensa internacional Salvador González Voro. De novo Bellabona e Radchenko como protagonistas. O cabezazo fora do ruso explicaba a táctica racinguista. Pero as cousas melloraron coa loita de Salinas, que era unha constante e a súa mellor carta de presentación. Dese xeito, algunha vez tiña que culminar os seus numerosos intentos. Cando xa o público achegábase para tomar o descanso, chegou o tanto do incansable Salinas. O dianteiro estivo todo o partido avisando das súas intencións e finalmente confirmounas cun tanto que variaba a sorte ata agora esquiva dos deportivistas. O centro de Fran, o toque do seu irmán Xosé Ramón e a oportuna situación de Julio Salinas. Nos inicios dos segundos 45 minutos, colocándose as mesmas bases que no primeiro tempo, co protagonismo de Julio Salinas e a parada de Ceballos. Salinas, que fora un dos goleadores na pretemporada do cadro branco e azul, amosou o seu bo momento tras o Mundial de Estados Unidos. O Deportivo continuaba na área do Racing provocando perigo e este disparo desde lonxe de Donato era unha das solucións ofrecidas nestes compases do partido. A mesma solución elixida por parte dos racinguistas. Salinas, antes de irse ao banco, tocou o xusto para Manjarín, que descubriu de novo a presencia de Ceballos. O toque de Salinas, xusto para Manjarín, pero Ceballos tivo unha boa actuación a pesar dos dous goles encaixados. O adestrador deportivista non renunciaba á victoria e sacou do campo a Julio Salinas, pero deu entrada á capacidade creativa de Adolfo Aldana. Este centro chut de Popov deu complicacións á portería deportivista, pero aí estivo a atenta presencia de Paco. Radchenko era o perigo a controlar nun Racing. Que tiña a Popov en posicións moi retrasadas tras a entrada de Iñaki no campo. O ruso colleu este balón na frontal da área e, tras controlar, cruzou ante a estirada de Liaño. Quedaban 5 minutos e ningún equipo renunciaba a nada, pero moito menos o Deportivo, que sabe o que é a regularidade do campeonato de Liga. A xogada naceu en Fran e acabou en Manjarín. O asturiano daba 2 puntos que son de ouro para os coruñeses, porque o colocan de novo como primeiro clasificado da Liga Española. Tras perder o título na temporada pasada, na última xornada, o Deportivo volve a estar nesa primeira posición. A afección soña pois con este Superdeportivo. O poder atacante do Racing de Santander continuaban sendo os mesmos xogadores, Villabona e o cabezazo de Rachenko. Pero este triunfo non se lle podía escapar ao Deportivo, que loitara facendo todo o desgaste e merecendo co seu traballo os 2 puntos. Rekarte, en combinación con Aldana, levaría ata a portería rival a última ocasión de perigo do cadro coruñés. Os locais, con este servicio de Iñaki a Rachenko, deron outro exemplo de que o marcador non se movería. As baixas dos estranxeiros, contrarrestadas pola arriscada aposta do producto nacional, déronlle a razón a Arsenio Iglesias, que levou o seu equipo de novo a ser líder da primeira división. Yo creo que el Deportivo ganó y que se lo mereció, porque yo creo que ya de comienzo, los primeros 15 minutos, tuvimos muy buenas ocasiones de hacer gol con pelota rebasada, ¿no? Con pelota rebasada, porque que duda cabe que a veces pues hay acciones por arriba, cabezazos, pero los nuestros yo creo que en esos primeros 20 minutos que eran pelotas de gol. Pasa que no estuvimos afortunados y después fuimos a marcar el primer gol, que era más complicado, claro, era un poco más difícil de marcar. No, no hay que mirarse en ese primer puesto, hay que mirarse que el resultado ha sido bueno y el primer puesto lo tienes ahora, lo puedes perder mañana. Es para que vamos a empezar a hacer cálculos de eso, sí queda tanto y tan complicado. Pero yo lo que sí tengo que hablar en favor del equipo, porque a pesar de los problemas y de las ausencias, pues el equipo ahí está, ¿no? No ha perdido ningún partido y esto hay que, de alguna manera, reconocérselo a los jugadores, ¿no? Y estoy seguro que este año va a costar mucho que nos quiten de ahí. Este año es la temporada del fútbol gallego y el Celta empató en Gijón, ganó el Compostela, ganasteis vosotros. Puede ser otra vez reeditarse la temporada pasada con el Deportivo campeón, claro. Bueno, yo creo que ojalá el Celta no baje, que está ahí mi hermano, ¿no? <laughs> Pero yo este año vine al Deportivo convencido de que este equipo puede ser campeón y me gustaría mucho y ojalá pueda contribuir a que así sea, ¿no? Porque creo que la ciudad se lo merece después de estar ahí 2 años luchando por el título, quedarse a las puertas. Yo creo que la tercera tiene que ser la vencida. Gracias, Julio. Pois estas son as impresións de Julio Salinas. Volveremos outra vez desde o Estadio do Sardinero.